As medidas impostas pola Consellería de Sanidade contemplan o peche dos xinasios. As instalacións deportivas son un dos espazos onde menos contaxios se producen. Dende o sector entenden o peche, pero advirten que eles son parte da solución e non do problema. Bueno, pois creemos que o mellor non é a mellor das solucións, porque nós somos parte da solución, non parte do problema, pero bueno, asumimos a que temos que pechar e dende hoxe permanecermos pechados ata o 17 de febreiro. Segundo o Ministerio de Sanidade, os contaxios en actividades deportivas supoñen tan só o 0,22%. Por elo non entenden que pechen os seus negocios e outros permanezan abertos. Estamos falando, por exemplo, de centros religiosos. Non entendemos como poden estar abertos eles e nós que teñamos que estar pechados. Nós temos unhas medidas de seguridade, podes velas, que o mellor noutros lugares non teñen. Aparte a nosa funcionalidade ten unha incidencia directa sobre a saúde, non como noutros lugares. Sen embargo, bueno, pois decidiron que pecháramos, pois asumimos e pechamos. As medidas nos xinasios son numerosas, como biombos de separación entre as máquinas, controis nos accesos e desinfectado continuo dos equipos. É un lugar aséptico cando chegas e deixalo aséptico cando marchas. Nos espazos que non están separados, pois, que non teñen mampara por medio, están separados a unha distancia mínima de 2,5 metros, que é a distancia que nos marcan desde o DOGA. Despois, cando entras, tes que limpar os pés nunha alfombra con xel desinfectante, tomas a temperatura, limpas as mans, os vestiarios teñen cada unhas distancias marcadas de seguridade, desinfectas os espacios cando chegas, desinfectas os espacios cando marchas, temos o 50% de aforo tanto na piscina como na sala de actividades como na sala de musculación. Os xinasios vense obrigados a pechar as portas e enviar o ERTE aos seus traballadores. Os gastos mensuais de instalacións como os da piscina son numerosos. Dende o sector afrontan o peche con incerteza. Pois eu creo que dende a incertidumbre, porque ainda falaba xe cos compañeros que nos vemos o 17 ou non, porque non sabemos, isto é como de marzo, iban a ser 3 semanas, un mes, e ao final se foi alangando, non sabemos, entonces pois con toda a incertidumbre que trae esta situación. Polo de agora, dende o sector tampouco coñecen se recibirán algunha prestación polo peche. En canto aos clientes, suspéndeselles o cobro das cotas durante o tempo que as instalacións estean pechadas. Estes días restantes de xaneiro descontaránselle do vindeiro mes que volvan a abrir as portas.